están? un día máis ao Faladoiro. Comezamos como facemos sempre con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Como cada xove, o Faladoiro comeza hoxe un pouco antes do habitual e cun primeiro convidado, Evaristo Nogueira, decano do Colexio de Abogados de Santiago. Señor Nogueira, benvido unha vez máis a Correo Televisión. Moi boas, moi encantado de estar aquí con vos co que queremos conversar sobre os problemas que ten a xustiza e tamén sobre os procesos xudiciais e as moitísimas cuestións das que a Cotío falamos tamén nesta tertulia. Acompáñanos tamén no plató o xornalista Luís Pérez, director de Correo de Televisión. Que tal, Luís? Hola, moi ben. Benvido un día máis. Gracias. Que ten como a mí moitas preguntas que lle facer o señor Nogueira, pero se che parece, comezo eu. Por suposto. E comezo precisamente sí. co tema do día, a imputación da, da infanta Cristina. Con esta imputación, dísenos, por unha banda, a xustiza é igual para todos, pero pola outra, dá sensación de que tanto Iñaki Ruangarín como a propia Infanta reciben en certo modo un mellor trato non? Que, que outros cidadáns en igual situación, pois, porque se les imputa máis tarde ou porque se les impoñen medidas cautelares distintas. Non? Que lle parece a decisión que tomaba o xuiz José Castro? Como a valora? bueno, E en todo eh, caso é certo iso de que desde, o trato non é o mesmo? Desde fora, obviamente, porque un non coñece o, o procedimento máis alado dos medios de, de comunicación non? Eh, Por lógica parece ben a imputación ou parece normal en tanto en canto todos os membros do, do Consello de, de Administración pois ten, teñen a calidade de De, de imputados, non? incluso a a muller do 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 ex socio de, de Iñaki Gariñ. De Diego Torres. De Diego Torres, efectivamente. Por lo tanto, todo parece indicar, insisto, visto desde fóra, que a lógica conleva é que evidentemente a muller tamén de Diñaquisto Udagarín, neste caso, eh a, a a princesa, pois teña a consideración de, de imputada. mais alá de dos indicios que poida haber no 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 procedimento se si chega ou non chega tarde esta imputación bueno, tamén hai que ver inda que eso non, non signifique discriminación en que en canto que todos somos iguais ante a justiza temos de ver tamén que, que ten en conta as consecuencias da imputación a unha persoa que é, eh, pertenece a familia a familia real non? Por lo tanto, non é o suez para chegar a ese momento procesual de imputar a infanta Cristina pois ten que ter uns indicios o suficientemente eh, valorativos para, produce, para levar a, a imputación. Por lo tanto, penso que, que o Suez pois, miraría o ben, sobre todo por as consecuencias que ten a imputación a unha, a unha infanta, evidentemente que están aí, son unhas consecuencias que poden acarrear tamén un presuicio pois, para pa moita xente. Non lle sorprende a decisión da Fiscalía Anticorrupción de recorrer esa imputación? Eu, claro, insisto, isto é todo é falar desde, desde fora, non? Pero, pero sí, a mí certamente sorprendeme que, que a Fiscalía, a Fiscalía, e eu digo con todos os respectos, adote a decisión de recurrir para ante a audiencia provincial o auto do, do, do Suíez Castro. Non? Eh, en todo caso, é un, un elemento procesual totalmente válido, o recurso de reforma primeiro ante o Suez, que xa non o van a facer, fano directamente ante a audiencia en grado de, de apelación, pero, bueno, eh, gustaríame que, que esa igualdade que temos todos os españóis ante, ante a lei e todos somos iguales, tamén por parte de queñes teñen a iniciativa a iniciativa en un procedimento penal de levar a cabo a, as imputacións. No? Eu estou seguro que un cliente meu, un cliente meu normal, un cliente da, da, da rúa, en un caso similar, Dame a impresión que probablemente a Fiscalía non recurrirá ao auto de declaración de imputación. Uh -huh. Luís, sobre este sí, caso? Sí, no, é que o normal teño entendido é que coincidan, básicamente, non o que dice a Fiscalía e o Xuiz, non neste cando piden unha medida deste tipo de neste caso de imputación. E o que pasa é que aquí dá a sensación do que o que cambiou foi o Xuiz probablemente o recibir máis documentación ou ter máis indicios, pois foi un e os poco... últimos correos electrónicos claro, que na, aportaba de esa, autores, claro. non? E entonces, o mellor aquí tamén algúns critican a o Suez precisamente por ser el que en cambiou. Non foi... claro, pero era o que vos decía antes, non? Probablemente a condición e a repercusión social que poda ter a imputación dunha dunha, dunha dun membro da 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 familia real conlevara tamén que o Suez Castro tuvera, insisto, os indicios suficientes ben estudiados para chegar a ese momento procesual, é dicir, a imputación. Non é fácil imputar unha familia da a unha persoa da familia real. Por lo tanto, el teria que ver todos os elementos, as circunstancias, os indicios, que é o elemento que conleva a imputación, ou un, un mero indicio pode conlevar a unha imputación. Pois o Suez Castro pois, viría que cando os tiña encima da mesa adotou esa decisión probablemente non mudara a posición do, do Suez Castro non que o Suez Castro querría, digamos, por a relevancia ter a seguridade de que evidentemente non estuvera facendo sí, algo parece ser que incluso eh, hai 14 motivos que se sinalan e que ningún por si sí solo eh, sería motivo para imputar parece ser que eso é o que digo o, o Suiz, pero que no seu conxunto claro, pois, diz, e, e que claro, é que incluso na súa, non sei se é un auto, que é un auto, é un, auto, un sí. auto. Eh, que el fala, pois, a veces, incluso especula un pouco, o, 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 o rei debería, ela debería, entonces bueno, que o mellor eso, por un caso concreto, non se podía imputar, por eso o mellor tardou tamén tanto, pero si no conxunto, pois, parece que hai unha relación entre a, a muller no, e o marido, es que, que ten a, que haber sobre as, todo as bases, ela estando claro. no consello da administración e nos órganos de claro, goberno As bases de imputación precisamente é eso ou un indicio o suficientemente importante para chamar a unha persoa a declarar en calidad de imputado ou varios, varios indicios que entre sí tamén poden conlevar ao chamamento en, en situación procesual de, de, de imputación. Non? Polo tanto, eu penso que o Suez Castro fixo, fixo eso cando veu que, que había elementos suficientes para, para chamarla a declarar. A, a figura da imputación realmente nace como unha medida garantista porque o no. imputado pois pues, no, no. eh pode negarse a declarar en contra de si sí mesmo e e vai acompañado dun abogado, ¿no? sí, sí. Eh o que pasa é que ten unha carga negativa tan forte no. que a persoa imputada queda marcada, non? Eh, oh. eh a marxe de que logo asa suizo ou non. Sería bo eh reformar iso de forma que bueno, propongo o goberno pois cambiar a figura de imputado por testemunha protexida. Eso sería a bo, claro. hai que ir máis alá. Evidentemente, a, a, a figura de, de imputado en este país eh, socialmente eh, a consideración de algo reprochable. ¿no? Decir, e moitas veces se chama unha persoa en calidad de imputado, primera, por lo que decías ti, Susana, por garantismo xurídico, por garantía xurídica. É dicir, unha persoa imputada ten dereito a declarar con un abogado, ten, non ten obriga de decir a verdad, non ten obriga de, de declarar. Se, ta, se chaman de testemunha, eh, ten a obriga se a de, de declarar e decir a verdad. Pero, claro, despois está o contexto social, e o contexto social en este país, desgraciadamente, que se, se, a consideración de imputado pois está moi mal visto. Por eso, en países do noso entorno, antes da figura de imputado, pois hai unha, unha serie de figuras de hecho, que poden chamar investigado, eh, preimputado, dependendo tamén do, do país. Non? E probablemente esa condición, cas mesmas garantías que o imputado, tuvera menos relevancia social en canto á consideración dunha persoa como, como imputada. Hoxe en día, imputados, eu sempre digo, podemos ser calquera. Eu mañan presento unha querela con outra unha persoa, e no 98% da, dos casos esa querela admítese a trámite. Desde ese momento o querellado ten a, consideración de imputado. Por, lo tanto, eu sempre repito o mesmo, moito cuidado cos calificativos cando alguén é imputado, porque esa persoa imputada despois incluso lle poden sobreser o procedimento ou incluso pode ter unha sentencia absolutória. Eu fai pouco, non me vou facer referencia ao asunto, teve un suicio onde unha persoa, un concelleiro non desta cidade, estuvo imputado nada máis e nada menos que en cinco anos, cesou do seu cargo de concelleiro, cesou da súa carreira política que tiña un futuro político importante, e recaer unha sentencia absolutoria. Por lo tanto, é o que le pido a xente que a consideración de imputado hai que tomala como tal e non ter, digamos, eh, moitas veces botar de lume a donde non hai. Supoño entón que non comparte que se pidan dimisións de políticos imputados? Non, é es que, claro, é es que polo feito de ser imputado hai que dimitir. É es que é moi peligroso. É peligrosísimo, porque eso pode ser unha arma que se pode utilizar en contra de calquer político eh, inda que sea unha imputación falsa. Despois, esa imputación falsa tendrá unhas consecuencias xurídicas contra a persoa que lle imputa o, o político. Pero, evidentemente, insisto, hoxe día ser imputado en este país é relativamente fácil. Despois, hai imputacións e imputacións. Obviamente, un señor político que sale á luz pública unha serie de grabacións onde él recoñece unhos feitos delitivos, pero despois outro un outro personaxe político que pois pues, as imputacións sean, digamos, débiles, sin probas importantes, eu considero que non debe dimitir de hasta que haxa polo menos o que se chama apertura do suicio oral, é dicir, unha fase procesual donde o sué determina que si vai haber suicio. Polo menos, hasta esa, non digo hasta unha sentencia condenatoria, pero polo menos hasta esa fase intermedia do procedimento. Sí, porque neste sentido eh, teño entendido que un gran porcentaxe de persoas que son imputadas despois nin siquiera chegan a ser procesadas ou, ou a esa siguiente fase e desas procesadas moitas nin siquiera son condenadas ou sea, quedan completamente absoltas claro, por eso eu creo que esto, pero, sí, que, pero o suicio, que é interesante Pero a pena do banquillo a, esa, a pena do banquillo xa non xa saca nada sí, esa sí. sentencia absolutoria ese sobresemento na fase de instrucción eso se non lle saca a pena do banquillo e a pena do banquillo non está recollida no, no código penal evidentemente sí, non está recollida y... no código pode... é unha pena social é unha pena social probablemente cando o sobresemento se produzca o arquivo da, da causa ou a sentenza absolutoria vai a ter menos repercusión mediática que cando foi a imputación uh -huh na maioría na maioría dos casos. Por lo tanto, tamén é certo que dices ti, e de moitos procedimentos se sobresenta, e despois moitos procedimentos quedan encima da mesa de moitos sueces durante moitos anos e iso tampouco hai dereito, quero dicir. Non pode ter unha persoa a consideración de imputada, porque nos primeiros meses do procedimento todo vai moi rápido, todo vai de resisto en resisto, de detención en de detención, de, de salida na prensa e nos xornais, e despois queda a instrucción parada moito tempo. Eh? E isto está a suceder pois en moitos sitios. Eh? Hai instruccións de seis ou sete anos que tuvieron un inicio unha repercusión social que probablemente os que estemos ahora aquí xa non nos acordemos dos, do, dos feitos. Pois pues agardemos que non pase iso ca a operación Pokémon e eh, a operación Manga, digo, tan importantes aquí na cidade, non? Porque tamén salpican o Concello de Santiago, non? Se sí, pois... Pues, eh, ojalá o, ojalá, con porta, o, ojalá pero... me equivocase, ojalá que me pero uh, non sei por que se me antolla que vai ser unha instrucción especialmente tortuosa e, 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 lenta, tortuosa e lenta. É unha opinión persoal en que eu creo que, que a operación que, que tiña o acontecido no, no noso, na nosa cidade, eu creo que esa instrucción te, é competencia dos soldados desta, desta cidade e non da, da dos soldados de instrucción da, da cidade de Lugo. Non? Eu creo que esa peza separada da operación Pokémon chamada Manga tiña que estar en xa en os xudados de instrucción de Santiago senón, senón na Audiencia Nacional se repercutira en varias, eh, digamos, eh, cidades de toda España, ¿no? que a competencia sería a Audiencia Nacional. Pero, en principio, creo que a competencia sería, no, digamos, no, no que tiña a, a Santiago de Compostela os soldados desta cidade. Como viviu vostedes esas semanas de detención, agora está a cousa un pouco máis parada, pero houve semanas eh moitas especulacións, bueno, que continúan, pero tamén de de, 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 de detencións, rexistros, eh, concelleiros esposados, eh, conducidos ao xulgado. bueno, con con moita como cidadán de Santiago, obviamente con con lástima, ¿no? Cidadán de Santiago, como compostelan, bueno, pola pola cara ao exterior que estaba que estaba a producir os feitos que relatades, ¿no? Eu lembro que tuve unha reunión de de compañeros decanos en esas, datas e os 87 decanos bueno, preguntaban que está pasando en, en Santiago que non se lides máis que, que nos ornais non? entón como compostela non preocupa esa, esa imaxen como xurista tamén me preocupa certas atitudes que eu puden ver en, en esos días que a min, eh, con todos os respetos obviamente para pa quen ten a función de policía, de policía judicial en este caso, bueno, a ten vigilancia aduanera, cousa que eu tamén podo discrepar desde un punto de vista xurídica que teña esa potestad de vigilancia aduanera, non de policía judicial, bueno, pois vin feitos que eu creo que non deben, non deben repetirse, que eu digo, un concelleiro que non ten ningún perigro de fuga, que non se vai a escapar no momento da, da detención, eu creo que non debe ser esposado e ir, ir esposado a, a declarar para que, que o fotografíen todos os medios de, de, de comunicación. Creo que eso é eh, atenta, e eso tamén está recollido moitos tratados internacionais de dereitos humanos, atenta a propia dignidade do ser humano, en este caso do concelleiro que foi eh, esposado. Eu non sei despois se houve un abuso ou non abuso nos registros, aí non, non, quero, non quero entrar. Ora, a, a, exteriorización mediática das intervencións da policía, da policía judicial, en este caso, vigilancia donera, a mí creo, sinceramente, que moitas ocasións me, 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 parece desmesurada, canto menos. Uh -huh. Falábamos de, deste asunto, da celeridade da, da justiza, das instruccións que se alongan excesivamente no tempo. Mellorarían algo as cousas, non sei se vostede lle parece apropiado ou non, que a instrucción corre a cargo do fiscal, como é unha posibilidade que se está estudando en ondo xuiz, que o xuiz se ocupe das garantías do, do proceso. Iso sería máis mm, positivo? Mira, ese é o gran debate en este país, a nivel de ensuciamento criminal, non ordenamento penal. Quen ten que, que instruir? O Ministerio Público, o suez instructor como está pasando desde 1880 e pico que, que data a lei actual. Non? E iso é un dos problemas pola cual non se promulga unha lei de ensuciamento criminal. A, a, digamos, a eterna pelesia de, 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 de quen ten que instruir. Eh, o, o fiscal pode instruir, esta é tamén unha opinión personal, o fiscal pode instruir cando non este jerarquizado cando, cando non teña que, que... A ver, o Ministerio Público é un, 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 un ministerio totalmente jerarquizado, depende dos instruccións que veñan do que está na cúpula, do fiscal superior do, do Estado. Bueno, e ese se, o, depende... Ca, se o fiscal superior do Estado ten certo componente político na súa, no seu nombramiento, eso pode influir despois na baixada esa de jerarquización, da, de recibir as instruccións os fiscais, digamos, que están na, na, na base. Por lo tanto, eu non estou a favor da instrucción do Ministerio Público, en tanto en canto non se cambie eh, en varios artigos, ademais, o Estatuto do Ministerio Público. Mm. Luís, non sei sé si se tens algunha... Se si non, sigo eu con outro tema. Si, sí, non, bueno, si sí, cambiamos de tema. Pois pues cam pues, vale que pues, te... pues, cambiamos de tema porque imos <laughs> mal de tempo. Eu quería pregun preguntarle tamén ao señor Nogueira polos escraches, que é a, a movilización de moda importada de Argentina que volven a por eh, enriba en riba da mesa de actualidade os activistas contra os desafiuzamentos, esas eh, protestas diante dos domicilios de, de políticos hai estes días moitas manifestacións en contra dese de tipo de movilizacións, a vostede que, que lle parece? A bueno, mi parece que eh, a libertad de expresión é sagrada país, no noso país, non? Esta é es recollida na, na Constitución. Pero claro, a libertad de expresión tamén ten un, un límite cando vulnera un outro dereito susceptible tamén de, de defensa, non? cando hai esos choques entre a libertad de expresión e o dereito, por exemplo, a intimidade e a liberdade, pois hai que valorar se un está chocando co, co outro. Non? Entón, digamos, onde está a línea diferenciadora dentre a liberdade de expresión e xa non liberdade de expresión. Eu penso que ir aos domicilios dos políticos a golpearlle a porta, a facerlle pintadas e tal, non, non vai no soldo dos políticos. No soldo dos políticos, van moitísimas responsabilidades, non só dos políticos van que a xente pois, pues, podamos ir á rúa e mostremos a nosa disconformidade contra todo o sistema político, contra o político, contra as súas actuacións, contra as súas actuacións parlamentarias, extraparlamentarias. Ora, de aí a invadir, quizáis, a o dereito a intimidade que temos todas as persoas, eu penso que, que aí pode estar o límite. Non? A mi parece -me ben que a mellor se manifesten pois, diante da casa dun político, bueno, pois pode ser a mellor entre ora que suban as galeiras, que golpeen as portas ou que lle poñan a un, a un ali asesino, a un político, se do color que sexa. eu creo que eso non é de, non é de recibo, é unha opinión tamén personal, pero creo que, que o límite hai que definirlo anteriormente. Mobilizanse os os afectados, os activistas contra os desafizamentos e tamén os afectados polas preferentes logo desa quita que teñen tamén que que soportar, e na que as mobilizacións veñen mm, de longo. Está aberta a vía da arbitraxe, está tamén a das sentenzas judiciais e estamos vendo algunhas, non? Normalmente favorables os preferentistas, pero eh, que foron enganados, claro, en, en o mercar produtos financeiros, pero que semella que, que, que é moito máis lenta, evidentemente. Vostede que, que recomenda? Seguro que tamén ten o seu despacho casos sí, de preferentistas, bueno, si imagino, eu, non? Eu, sempre digo a xente, bueno, acudida a arbitrarse, pero se si non na arbitrarse non nos fan caso, eu teño xente coñecida que leva esperando por narbotrase xa desde setembro do ano pasado, ainda non tiveron resposta, non, de entonces eu que recomendo a esa xente pois pues, acudir a A, a, vía judicial. ¿no? Despois, hai que ter cuidado de non sinalizar todo isto, quer decir, cada procedimento hai que individualizarlo, ten as súas características propias, e non todos os procedimentos judiciais no tema das preferentes e as subordinadas teñen a mesma consideración desde un punto de vista jurídico. Cada un ten a súa particularidade e cada un necesita o seu estudio. Eh? Quer dizer, non podemos decir todos os tribunais porque os tribunais van a dar a todos a razón. Non? Hai que estudiarlo asunto por asunto. Hai que demostrar sempre que houve mala praxis, eh, claro. É, efectivamente, ¿no? hai que estudar o asunto. outra, outra cuestión é que se si acuden a arbitraxe, poden tamén ao mesmo tempo acudir á vía judicial? Si, sí, es que o... uh -huh. é, é que a arbitraxe non é, Quero dizer, do punto de vista jurídico, aí creo que hai un erro. A arbitraxe como arbitraxe non é. A ver, a arbitraxe a que estamos a, a falar, é que o Instituto chama a, a, a Caixa se si quere aceptar a, a proposta o, o, de arbitraxe, o, o, a reclamación, máis que a proposta, a reclamación. Mm -hmm. Se si, si non quere eh, a Caixa, pois non hai, non hai arbitraxe. O arbitraxe desde un punto de vista xerídico é se si ti, máis eu, Luís, temos unha discrepancia e nombramos árbitro a Susana. Árbitro, eh, entonces. Susana, a Susana te escoita ti me escoita edita un laudo un laudo arbitral ese laudo arbitral De impide, impide salvo de... Claro. defecto de forma sí. impide acudir aos tribunais salvo defecto de forma uh -huh. que que Susana sí. tivera un erro na na forma de proceder no arbitrase uh -huh. en canto ao fondo o que diga Susana uh -huh. vai a misa como se divulgarmente uh -huh. pero os arbitraxes que está facendo o instituto non son desta consideración por lo tanto terían a, a se poderia acudir á vía xudicial uh -huh. uh -huh. Est esta semana entraba en vigor eh... O, o tasazo, o sea, a reforma da reforma que fixo o goberno, pero a vostede e a vostedes sen ser aos abogados segue sen gustarlle, non? Tal como está establecida, non? As tasas xudiciais, digo. Eh, eh, se digo claramente que a, a vulneración máis importante a dereito da dereito a tutela xudicial efectiva que temos os españois emanada da nosa Constitución española de 1978, non me quedo corto é unha das maiores agresiones á tutela judicial efectiva. Se vendeu, se vendeu por parte do señor ministro de Justiza a aprobación á ciudadanía que houbera unha rebaixa. Eso sí que é certo, pero houve unha rebaixa na variable, na variable. Nas cuantías fixas non se baixou un solo euro. Estase a notarse, estase a notar. Eu, no, sería demagóxico pola miña banda, non decir que está a afectar aos abogados está a afectar aos abogados obviamente eh? hai menos pleitos e sobre todo menos apelacións me preocupa eso en relación a miña profesión aos meus compañeros desde o meu punto de, de, desde o meu cargo institucional de decano un colexo de abogado preocupame pero preocupándome eso preocupame que tamén eu estou vendo a ciudadans, a clientes que me veñen polo despacho e igual que eu, meus compañeros, e non van a exercitar ese dereito a tutela judicial efectiva polo tema das taxas judiciais, sobre todo en grado de apelación. E teño que lembrar en esta mesa que un 33%, me parece que se non me equivoco, das sentencias de primeira instancia son revocadas en grado de apelación. É dicir, uh -huh. que o Tribunal Superior considera que o 33% desas sentencias de primeira instancia non son conformes a dereito. Pois moita xente está evitando, non podendo ir a esa segunda instancia por limitacións económicas. Moita xente. Ao final de ano, o señor ministro Ruiz Gallardón vai a sacar un papel que vai a decir vexen, señores e señoras, se baixou os litixios en este país un non sei canto por cen, Seguro e se van a baixar. Ora, a costa de, a costa de, creo que se van a baixar. E van a baixar moitos reticios ao final de ano no ámbito na subredición civil, sin dúbida. Non é esa solución, entendo, para vostede, para os problemas que, que ten a xustiza, a saturación dos xulgados en España. Déame algunha receita así que teña... Sí, receita, receita máxica. A receita máis máxica, que non é máxica, que do, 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 do máis normal e do máis natural, É, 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 é moi sencela, é dicir, máis sueces, máis tribunais, é dicir, esa solución a tal, máis sentido común, máis coordinación a nivel informático. Aquí cada comunidade autónoma ten su sistema informático no, no que se meteron miles e miles de millóns de euros, pero entonces non nos podemos conectar con Cataluña porque ten un sistema informático diferente ao noso. Entonces os andaluces tamén teñen un sistema non sei que, que eu me perdo moito en tema este informático. No? Que, a justicia moita, moitas veces é racionalidade racionalidade. Sentido común. E o sentido común está Pasa que, bueno, despois ten o seu componente, xa político e as súas disputas políticas que moitas veces fan moito dano á xustiza. A ver, a última, Luís, que rematamos. Sí, bueno, eu quería cambiar un poquinho de tema e como estes días se noticia as fotos do presidente da xunta, doxe hoxe presidente da xunta, de hai moitos anos, con unha persoa naquel momento onde que se sospeitaba que era contrabandista e hoxe está na cadea por narcotraficante, E, ainda aínda que non ten, ou polo menos ata de agora, non tivo, nin siquiera, eu creo que ningún partido fixo a súa referencia no ámbito judicial do caso, pero eu non sei se se lle pode buscar... Creo que o bloque pediu de enviálos ao fiscal, pero ha sido unha forma esas fotos. O, meu, o sea, a relevancia, digamos, xurídica ou xurídica, non, non se lleve. máis alá da, da relevancia, política e a disputa política que os distintos partidos políticos e a interpretación política, valga a redundancia, que se queira facer desas fotografías, hombre, eu creo que debe, debe quedar no ámbito político, de lo, non lleve ningún tipo de repercusión xurídica ás fotografías que, que estamos a ver estes os pasados días, non? no, no, nun Eu creo que a relevancia xurídica non ten máis alá da política, eh, todas as disputas entre... En, en, la interpretación política dunha fotografía do ano 99. Alá, ese tipo de interpretación, eu creo que xurídica, obviamente, non, non, non debe existir, polo menos non hai ningún solo indicio que, que poda producirse, que poda provocar un, un, unha, un, digamos, unha iniciativa desde o punto de vista da justiza. Bueno, quedánonos moitos temas eh, por abordar con vostede, porque aí está a vida política moi judicializada, e politizada a judicial, así que quedaron nos moitas cuestións de actualidade, pero deixámolos xa para deixámolas para outra entrevista, así que terá que volver a xiña. Cando que irades. <laughs> Moitísimas grazas a Baristo para acompañarnos hoxe. Nos imos facer unha pequena pausa para publicidade. A volta segue Luís con nos con a mesa porque imos empezar a analizar xa os temas que deixa a xornada. Entre eles, por suposto, a polémica polas fotografías de Feijó Comercial Dorado.